Teoría queer. Dinme por aí. A teoría queer é moito máis ca unha teoría. Hai moito tempo, que vou recollendo cousas sobre disto. O primeiro que fixen eu foi diferenciar entre teoría e tese. Unha tese defende unha idea concreta sobre un fenómeno. Unha teoría, para min, é algo que tenta explicar o funcionamento xeral do fenómeno. Unha teoría, para min, é unha ferramenta para pensar a realidade. Eu fíxenme esta pregunta. Que pasa cando collemos unha teoría e esta deixa de ser ferramenta para pensar e pasa a ser unha verdade que o explica todo? É que sirve para gobernar. Eu digo sempre, a teoría queer está de maravilla. Era unha ferramenta para pensar a realidade, para pensar sobre o xénero, para pensar sobre o noso comportamento social en base ao noso sexo, para pensar sobre as orientacións sexuais, para pensar. Cando queremos que se goberne en base a esa teoría, para gobernar, para crear leis, para crear protocolos, hai que simplificala. Que pasou? Isto pasou con máis teorías. Temos unha ferramenta para pensar e pedímoslle ao goberno que lexisle sobre cousas que ao mellor aí efectivamente son tese. Vale, aquí chegamos á conclusión que isto é así. E daquela hai que simplificalo, para que colla nun protocolo, para que colla nunha lei. E aquilo que debía servir para pensar unha teoría completa empeza a simplificarse todo. Cando se colle unha teoría e se lexisla e se pretende gobernar sobre desa teoría, a teoría deixa de describir para producir realidade. A teoría que permitía reflexionar sobre as persoas comeza a clasificalas. E as institucións empezan a tratar as persoas según esa clasificación. Lexislan da maneira na que se clasifica. É biopolítica. Cando se clasifica a poboación e as institucións que son quen clasifican agora co protocolo, coa lei, na escola foi moi evidente. As persoas acaban vivindo dentro das categorías. É máis, e cando entra a escola é así, as persoas buscan a categoría na que encaixan. E isto provoca algo que é quen non encaixa en ningunha categoría volvese invisible. Logo busca encaixar nalgunha. Cando se usa unha teoría para lexislar, anoteino eu así, pérdese a capacidade crítica, porque a teoría pasa a mans do poder. Aquilo que era das persoas, da poboación, unha ferramenta para pensar era contra poder, ía contra o xénero, contra o establecido. Pasa a mans do poder. Agora é o poder quen simplifica esa teoría, crea categorías e nós temos que responder a esas categorías. E cando usamos a teoría para reflexionar sobre a realidade, que é pro que se crea unha teoría, o poder castíganos. Cando lexisla, crea tamén ferramentas de censura, que provocan incluso a autocensura, que é o que estivemos vendo. Aquel momento no que nós non podemos
usar a ferramenta para pensar. Usar a ferramenta para pensar pode ser mesmo constitutivo de delito. Este é o grande perigo de coller unha teoría que é contrapoder e darlle ao poder para que lexisle. Esta é o momento onde collemos as disidencias e as entregamos ao poder. O poder absorbe aquilo que é humano, que é unha ferramenta de pensamento que nos pode axudar a ser contrapoder, a ser disidencia, e aquilo comeza a someternos, a clasificarnos, e que nos obriga a encaixarnos nalgún sitio e que nos castiga cando cuestionamos calquera realidade usando esa mesma ferramenta, que deixa de ser unha ferramenta libre para un pensamento libre. Unha teoría sírvenos para pensar se nos permite cuestionar a realidade. Unha teoría gobérnanos cando nos obriga a mirar a realidade que é capaz de explicar só aquilo que xa se simplificou. Aí a teoría deixou de ser teoría, deixou de ser útil e é castradora do pensamento e non é ningún tipo de contrapoder, é a ferramenta que o poder usa para clasificarnos, tamén para castigarnos. Cando isto entra á escola, vemos a biopolítica que levamos vendo todos estes anos. Coller as crianzas, observalas, etiquetalas, clasificalas e condicionar así a súa vida. No caso da teoría queer, nunha sociedade patriarcal, caemos en reforzar aquel patriarcado. Hoxe, por suposto, a nena ten que ser unha nena que ocupa pouco espazo, dócil, sumisa, que xoga a cousas, sí? Eu digo porque aquí ven o colectivo. Por exemplo, o neno afeminado deixou de ser un neno. Un neno diverso, o que falo eu, os homes son diversos. O neno afeminado está baixo o ollo do poder porque quizáis non é un neno. Isto é homofobia. E isto promocionouse cunha teoría creada para pensar sobre eses estereotipos cando se lle dou ao poder para que lexislase. Isto entrou ás escolas, eu lín os protocolos de educación. O neno afeminado ábreselle un protocolo e cuestiónase se é un neno. E aí, e ademais as estatísticas son así, o neno, o gay afeminado, e que é tan homófobo, foi desaparecendo para pasar a ser unha muller trans. Na adolescencia, todas aquelas nenas que non se identifican con ese estereotipo tan sexualizable desenvolven esa disforia, trastorno de disforia de inicio rápido. Que dirános o poder, sí? É por culpa da transfobia. Non o é por culpa do sexismo. É por culpa de medrar nunha escola sexista que está reforzando os estereotipos e os roles de xénero. Desde unha idea tan maravillosa que era cuestionar a realidade, pero que creou protocolos e necesita simplificala
para que todo nos encaixe en algún sitio. É castradora. É castradora da infancia, daquela coeducación, onde non ignoramos que o xénero existe, pero tentamos educar para transgredilo. Cando o neno afeminado e o poñemos baixo o ollo do poder dentro da escola, o poder é unha autoridade estatal, é o Estado a través do profesorado, o neno está condicionado. O neno non medra en liberdade. Condiciónase mesmo a autopercepción do neno. Cando a nena adolescente quere transgredir o xénero, hai todo un bombardeo que lle di: iso non é unha muller. E ademais hai persoas adultas performando a feminidade e hipersexualizándose e chamándose mulleres trans, que ademais están dicindo: isto é unha muller. Unha muller é todo isto. Logo, como unha rapaza de 12, 13, 14 anos que non quere ser iso vai entender que é unha muller? Non lle estamos dando a posibilidade de ser crítica, de cuestionar e de transgredir, porque collemos unha teoría maravillosa que nos servía para pensar e demos ya o poder para que o poder organizase respecto diso. E simplificouna.